Os axóuxeres. A punto. Imos xogar a unir os puntos. Poñémolo 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e o 10. Pois veña logo. Empezamos dendo 1 ata o 2. Imos aló. Ben feito. Agora do 2 ao 3. Moi ben. Do 3 ao 4. Perfecto. Agora do 4 ao... Ei, que vas mal, borra iso. Agora sí, a modiño. Do 5 ao 6. Así. Do 6 ao 7. Do 7 ao 8. Moi ben. Do 8 ao 9. Ben feito. Do 9 ao 10. Xa estamos rematando. Do 10, imos outra vez ata o 1. Moi ben. É unha flor, como as que hai no campo ou nos textos das casas. Flor. Axeitar. Imos facer unhas figuras con pezas de madeira. Fixádevos ben e procurad adiviñar que figuras son. Parecerache mentira, pero non vexo a figura. Ten paciencia, xa verás. Fixemos unha vaca. Imos con outra. Mira como se move. Parece magia. Fixemos un camelo. Os axóuxeres. Adiviñas. Ola, amiguiños, imos cunha adiviña. A ver se a sabedes. Teño forma de patiño, arqueado e redondiño. Que fácil. Esta é ben fácil. Vaya, pois sí. Hoxe acabamos pronto. Iso está por ver, Iria. Ten trampa, seguro. É un cisne. Parecense moito aos patos. Sí, pero son máis grandes e menos redondiños. Non é ningún animal. Dádelle outra volta, que aínda tedes tempo. Xa sei quen é. É pelouro. Pois sí que é redondiño. Non sei, moi arqueado non é. Moito. E tampouco se parece moito a un patiño. Non miredes para pelouro, que non é. Pensadeo ben, que esta é fácil.
Tempo. A resposta correcta é o número 2. Porque os patos son arqueados e redondos, igual co número 2. Por iso o número 22 se chaman os dous patiños. Iria. O artista de papel. Imos facer unha serpe cunha folla de papel. Collemos unha folla de forma cadrada e recortámola como mostran as imaxes. Necesitamos tamén unha tira de papel doutra cor diferente que dobramos e recortamos como vemos na pantalla. A continuación, pegamos estes puntos na tira de papel que recortamos antes. Ao final da tira pegamos dous ollos. E para rematar, recortamos e pegamos unha pequena tira de papel de cor vermella que fai de lingua. E xa temos unha serpe. Imos con outra figura, un verme. Para facelo verme, necesitamos dúas tiras de papel estreitas e longas. Pegamos unha na outra como vemos na pantalla. Unha vez que as temos pegadas, ímolas dobrando entre sí. A parte que nos sobra, recortámola. E os extremos, pegámolos para que non se separen. Para rematar, pegámoslle dous ollos. E aquí temos un verme.